As que hoxe non están aquí, ou seja, fai 4 anos cando fomos elegido alcalde de San Xoán de Río, entregoume Gabino da Couza o bastón de mando e lamentablemente hoxe non pode estar aquí, non sei se estaría deste lado da mesa ou da outra, pero sei que estaría aquí, así que quero neste momento lembrarme dele. E depois a outra das personas o que foi o mellor alcalde de San Xoán de Río ata o momento, que é o señor Pedro Fernández. Eu dende que entrei non o conocí moito, pero cada vez que vou fora, todo o mundo, non unha sola persona nestes 4 anos que me falara máis dele. Cada vez que vou a outro concello, me falan dele, da súa forma de ser e demais, e faríamos todos ben se fóramos como ele era. Me explicaron a súa forma de traballar, a súa forma de ser, sin un mal gesto hacia nadie, e que se baixaba a 7 da mañá a Diputación de Ourense e se quedaba ali ata conseguir algo por San Xoán de Río. E nós vamos a intentar estar a súa altura. Vas a cualquier pueblo, todas as obras que hai feitas, agora que todos acabamos de percorrer en campaña electoral, son da súa época. As carreteras, os alimentos, hai cousas que faltan moito por facer, pero casi todas as obras son da súa época. E río que hoxe en día, gracias a ele, temos moitas outras cousas que faltan, pero casi todo o que hai feito foi gracias a ele. E despois, fai 4 anos, tras unha longa noite de pedra, creo que Río despertou. Río despertou nestes 4 anos, positivamente, Río mellorou en todos os aspectos. Cometemos erros, sobre todo entramos a gobernar con moito máis corazón que cabeza, intentando facer ás veces as cousas dunha maneira que non era axeitada, pero bueno, co tempo vas aprendendo. E nós o que vamos a intentar agora, desta volta, xa estuvemos 4 anos gobernando de maneira independiente e agora empeza unha nova época que baixo que pensamos que a día de hoxe a mellor ferramenta para conseguir o mellor para San Xoán de Río, que baixo as filas do Partido Popular por todo o que nos pode aportar e todo o conocemento de outros alcaldes e xente que nós non temos e que necesitamos para intentar levar Río máis adiante. Por primeira vez nun mandato non se perderon 100 ou 200 habitantes, sino que se ganaron a día de onte, non sei se eran 533 habitantes en San Xoán de Río e cando entramos nós había 519, non sei se perdeu o primer ano e levamos 3 anos recuperando habitantes. É algo que pode ser un cambio que ten que seguir adiante, pero bueno, para nós a prioridade non vai ser nin o turismo, nin a xente que vende vacacións, nin nada, vai ser a xente que vive aquí os 365 días do ano, a xente que está censada. Nós vamos a traballar primeramente para que eles teñan mellor calidad de vida e cando consigamos eso e que a xente que está aquí non se marche, de pouco vale intentar atraer xente se logo a xente xoven e demais a única opción que lle damos é emigrar. Cando garanticemos eso nos centraremos nos outros puntos, pero o noso é loitar por los 533 vecinos que estamos en San Xoán de Río, ou se queiran vir ben, pero a prioridade para nós é a xente que reside aquí todo o ano. E como somos poucos, aquí todo o mundo fai falta. Entonces, animo a cualquiera de vos, que está aquí, o que queira traballar, a sumarse a traballar. O único que non temos é salario nin cartos, ou seja, de maneira altruista, traballar polo Concello de San Xoán de Río. E o membro da oposición, a José Luis, ofrecer o mesmo que ofrecemos fai 4 anos o resto dos membros da oposición, en que momento estaba Iago, que se queres entrar no goberno, elixir alguma das concellerías e levar traballo, e se non queres, pois, facer unha oposición constructiva, que tamén sería bom que non tuvemos nestes 4 anos, porque prácticamente a xente que non entrou no goberno non viu os plenos e a veces tamén vai ben que alguén controle o goberno e ver que a veces nos podemos confundir e se non hai nadie que nos vigile, pois o erro pode ser máis grande. Entón, simplemente eso, abrirse a porta se queres entrar no goberno e coller cualquier concellería e poñerte a traballar con cualquiera de nós, ou se non, pedirche que fagas unha oposición constructiva. E nada, dende o 28M nos seguimos traballando, traballamos en campaña electoral e demais, e xa temos un montón de novos proxectos, e unha das cousas máis importantes que a veces os políticos moitas veces temos que estar por diante da población e tomar decisións que parecen a veces que o povo está en contra e nós temos que tomar unha decisión porque para o futuro vai ser mellor para o pueblo. Pasou o mesmo coa concentración parcelaria,
ahora todo o mundo vota máis a cabeza, pero naquela vez o povo puxose en contra e aquí se votou en contra, cando se tiña que haber votado a favor. E agora conseguimos, a primeira vai vir o conselleiro, estamos esperando fecha no seguinte, no vindeiro mes, empezaron o primer polígono agrogandeiro de San Xoán de Río, 100 hectáreas para ser algo que sexa rápido, que este en funcionamento antes posible, na zona de Cambela. Se eso funciona, virá detrás máis concentracións, virá detrás unha concentración parcelaria donde sexa viable e senón polígonos agrogandeiros, porque o agro ten que ser un dos motores deste concello. Entón, o conseguimos onte, o firmamos onte, levamos traballando 2 anos nesto e isto pode ser un revulsivo. E por último, pensábamos que ahora quedábamos tranquilos, que íbamos a estar ahora 4 anos tranquilos ata as siguientes eleccións, pero dado o resultado electoral que sacamos, ou seja, o Pedro Fernández quitou no ano 1999, se non me confundo, o 72% de voto, nos sacamos o 78 e pico por cento, o mellor resultado da historia de San Xoán de Río, o mellor resultado dun partido político nas terras de Tribes, bueno, na xunta electoral da zona de Tribes, que nos dan 11, que compoñemos 11 concellos, e polo tanto ese resultado nos permitiu dar un salto de calidade e que San Xoán de Río este representado, e quero que se poña en pé Ari e anunciarlo hoxe, que Ari vai ser unha das candidatas do Partido Popular ao Congreso dos Diputados, e isto é gracias ao traballo que fixo toda esta corporación e toda esta xente. Entonces, darlle a enhoraboa e para rematar, ben Moncho, así lo vamos con dentro. Bueno, e antes de rematar, chega Moncho, que é unha das persoas que viu na lista e que, ainda que non salira de concelleiro, vai a traballar por San Xoán de Río, igual que cualquiera de nós. E nada, para rematar, pediría un forte aplauso para os 7 que acabamos de salir, o vamos a intentar facer o mellor posible, e hoxe son as festas de Villarda, así que espero que Tomás pague a primeira ronda arriba, eu pagarei a segunda. E que todo o mundo suba hoxe a Villarda. Hai 4 anos o primer día meu como alcalde foron como as festas de Villarda e tras 4 anos volven hoxe. Así que espero vervos a todos hoxe arriba en Villarda, na terra de Tomás. E nada, darvos as gracias por estar aquí e nos vamos a seguir con estes 4 anos traballando e vamos a intentar facer o mellor, con máis conocimento, un partido político detrás que nos respalde, con Manolo, con Juan, con Iago, con Elena, con Ari e con todos os que queirades construir San Xoán de Río. Pois, sin máis, darvos as gracias e se levanta a sesión.